Seguimos adiante en Voces do Verán, na sintonía de Radio Voz. A Federación Galega de Turismo invita a un abrazo coa terra, co ceo, coa humanidade durante a noite das Perseidas, a noite do venres ao sábado. Conosco está o presidente da Federación, o que saudamos a Francisco Xavier Almuiña. Francisco, que tal? Bo día. Hola, moi bons días. Bueno, a verdade é que este é un evento certamente curioso e fermoso. Como se vos ocurriu? Bueno, pois un pouco tratando de botar mau e de contribuir a toda a situación que o rural está a vivir tamén ano tras ano, non? Co tema dos lumes, pero tamén, sobre todo, co tema do abandono, non? Pois estábamos artellando e buscando unha maneira pois tamén de chamar a atención sobre eso e que, por outro lado, pois tamén voltaran as olladas de moita xente cara a esa situación, non? Bueno, a xente, a verdade é que olla cara a natureza e todos, bueno, pues choramos coas imaxes dos lumes, efectivamente co despomento, de como estamos a deixar este país, non? Un país que tradicionalmente viviu apegado a terra, a ese medio rural que agora pues está a sofrir. En que consiste exactamente a proposta que facedes, Francisco? Bueno, pois, como ben dís, a situación é difícil e é dura. Evidentemente, moitas veces nos fixamos ou atendemos solamente ás novas dos lumes, non? Cando os lumes non son máis que consecuencia dunha situación que ao longo dos anos se ven dando e é que nas aldeas, no rural, pois apenas queda xente e a pouca xente que queda, pois é xente maior, non? Co cual o cuidado e a atención, pois eso, dos outros, das carballeiras, dos arredores, pois se fai moi difícil, non? E a idea, pois, deste evento é, bueno, pois eso, poñer un pouco en positivo tamén, porque xa temos imaxes de abondo de que, ademais, moitas veces parece que só se fala do rural de xeito negativo, non? Das catástrofes, non? Claro, cando de xeito continuo, pois hai moitísimas novas vizosas e moitas novas que alentan a seguir para adiante, pero claro, o xeito e a maneira de facer da xente que vive no campo, non? Que todo ten o seu tempo, é como cando sementas calquer cousa, pois, claro, ahora parece que xa sementas e ao día seguinte xa ten que estar, pois, as cousas levan e requiren do cuidado e do agarimo e do seu tempo, e, bueno, pois, a idea é un pouco que este evento, pois, simplemente eso, que nos acordemos tamén cando estamos mirando cara ao ceo, cando estamos disfrutando das estrelas, pois que nos acordemos tamén de que eses ceos limpios tamén contemplan as terras e contemplan a natureza e contemplan as árbores que son as que nos dan a vida, non? E, bueno, pois é un xesto sinxeliño, pero que, bueno, tamén pretende un pouco chamar a atención e que todos falemos un pouco desta situación, non? Pois sí. Para ello, convidades a xente a que grave un vídeo a partir das 22 horas, enfocando o ceo, grabando esas estrelas, grabando ese contacto coa natureza, e subirlo despois ás redes sociais cun hashtag. Cal sería, Francisco? Sí, abraza o rural, non? Abrazo rural. Sí, a idea é iso, pois un vídeo, unha foto, algo que bueno, pois digo, oye, estamos aquí, non? E, curiosamente, tamén se dá unha circunstancia este ano e é que a lúa vai estar chea, non? Co cual, en principio, tamén dificulta un pouco máis a posibilidade de ver as estrelas fugaces, pero, bueno, é un fenómeno tamén curioso, non? Que coincidan nunha noite tan especial, pois eso, as estrelas, as perseidas e máis a lúa chea, non? Bueno, pois un abrazo ao rural nesta iniciativa fermosa na noite de venres a sábado, coincidendo pues, precisamente con esas perseidas, noutro orde de cousas. E aproveitando a chamada, Francisco Xavier, como está sendo este verán para vos, para a Federación Galega de Turismo Rural? Bueno, pois en xeral eu digo que cada ano ten a súa especialización, non? A xente di, é mellor ou peor que o ano pasado? Pois é diferente, porque o ano pasado, por exemplo, pois, se lembramos, a xente non podía sair de España, co cual buscaba espazos de relaxación e de contacto coa natureza no noso propio territorio, non? Este ano, pois, xa a xente tamén podía sair a outros sitios. E, bueno, en xeral, pois, nos está acompañando
confiamos, pois eso, que tamén toda a situación económica e a situación social que estamos a vivir, pois tamén nos permita alongar non somente esa hora no mes de agosto, sino que a xente lembre que o turismo rural, sobre todo en Galicia, pois tamén son espazos que siguen acollendo no outono, porque hai cantidade, bueno, pois eso, desde apañar as castañas, as uvas, as noces, de seguir disfrutando da gastronomía da nosa terra, non? E que son momentos tamén para ter ese benestar e esa saúde física e mental que tanta falta nos fai, non? Que tampouco fai falta irse moi lonxe simplemente para poder disfrutar e poder estar coa familia ou coas amistades en espazos que son privilexiados, non? Dende logo, e además que en Galicia témolos, non sei se detectas que tras a pandemia a xente busca maior contacto coa natureza, busca pois sentir, non? Pois o poder do puro, non? Despois deses meses duros, moita xente pois encerrada nunha casa, nunha cidade, necesitando pois ese espazo aberto, ese aire puro e limpo. Sí, eu creo que todos, moita xente na pandemia, non? Pois foi consciente realmente de que a veces atendemos a outras cousas ou pensamos que a felicidade está en outros elementos que moitas veces incluso son alleos a nós, non? Pasear por debaixo das árbores, poder contemplar ou admirar simplemente, pois eso, unha praia, unha ribeira, un monte, pois é algo que axuda moito tamén a que nos demos conta de que ao final o noso entorno é o que temos que cuidar e o que temos máis a man para vivir dun xeito natural, non? E que hai moita satisfacción aí. Eu, no verán, que ven moita xente de outros territorios, nos estos días pois temos xente de Cataluña, do País Vasco, xente que veu de Andalucía, e claro, se botan as mans á cabeza porque pero si tedes de todo, si tedes auga, si tedes árbores, si tedes paisaxe, e aínda contando este ano co calor que fai, non? Que tamén os sorprende, pero claro, dice, realmente temos a sorte e o privilexio de vivir en territorios que son fantásticos, non? E eu creo que sí, que a xente se está dando conta tamén de que temos que calmar o ritmo de vida que levamos, que temos que buscar ese turismo de benestar, ese turismo de saúde, que nos axuda, pois eso, tamén a que físicamente nos atopemos mellor, non? Porque a veces unha das cousas que vemos habitualmente ou que escoitamos nos medios no mes de setembro, non? É o estrés post-vacacional, non? O sea, que a xente ven xa incluso estresada das vacacións. E dígome, pois, realmente eu creo que teríamos que procurar eso, que das vacacións veñamos completamente, bueno, pues tranquilos e sanados, non? Tamén. Entonces, bueno, hai moitas posibilidades. Eu creo que cada vez máis a xente se vai dando conta de que temos que cuidar deste patrimonio que temos, e creo que se poñemos un pouco todos da nosa parte, pois, bueno, a cousa vai a ir a millor, non? Que é o que todos desexamos. Comparto totalmente esa reflexión, de verdade que sí. Bueno, antes de rematar, pídoche o que estamos a facer con todos os convidados que pasan por este programa, que é un programa veraniego, Francisco Xavier, que penses unha canción que para ti teña un significado especial en tempo de verán. Algún en concreto, un artista que asocies a un verán feliz? Bueno, a verdad que hai moitas cousas, non? Pero, mira, onde estaba lendo, hoxe mesmo, estaba lendo un artigo que me chamou moitísima atención e que lle recomendo a moita xente, non? E, bueno, quizá o mellor pareza un pouco nostálxico, pero fala desa relación de parella de dúas persoas que se enamoraron moi de novos, pero que seguiron toda a vida xuntos e que transmitiron esa ledicia, esa felicidade, ese xeito de respetarse entre as persoas, non? É un artigo que aparece hoxe no País e que simplemente di que bueno era Machín, non? Fala, pois eso, desas relacións que había e que, bueno, eu creo que nos enriquecen a todos, non?
e bueno, que decía eso, esa cantiga que axudaba, pois eso, a enamorarse, non? E a respetarse, que era mira que eres linda, non? Ajá. Entón, bueno, pois, ainda que soe así tamén moi de... Eu son de cancións, digamos, máis novas, non? Pero me chamou moito a atención porque a verdad que o artigo é moi recomendable porque, bueno, pois eso, fala de como se pode construir tamén unha relación de amor e como se pode transmitir tamén ese benestar e ese amor a todo o entorno, non? Pois unha escolla fermosa porque é unha melodía eterna, imperecedoira, ese Mira que eres linda de Machi. Ademais, para bailar nas verbenas de verán, non? Sí, as lentas, claro, que tamén son para bailar, claro que sí. Así decía Sergio Dalma. Francisco Claro. Xavier Almuiña, grazas por estar conosco, por darnos conta deste fermoso evento solidario que facedes dende a Federación Galega de Turismo Rural e a tamén da ocasión. Grazas, Félix.